Dende que fai 12 anos que vivo aquí en Euskadi, cada vez que falo de política cos amigos, tócame respostar a unha pregunta para a cal nunca sei o que dicir. Por que os galegos seguen sen espertar e seguen votando a partidos políticos estatais que non teñen a Galicia como centro da súa estrategia? Eu non lle sei que dicir a esa pregunta, porque nós os galegos somos un pobo orgulloso, somos un pobo que nos gusta de presumir das cousas boas que facemos como é normal e das maravillas que temos na terra. Agora no 2020, cando é tan importante a xestión de recursos e a xestión enerxética, eu saco peito dicindo que en Galicia somos a segunda productora estatal de enerxías renovables. Producimos tanta enerxía renovable que nos dá para mandar a outros lugares da península. Pero para que serve todo iso? Serve para que meus pais en Arousa sigan pagando unha factura da luz moitísimo máis alta da que pago eu aquí, e moitísimo máis alta da que paga calquer outro cidadán no resto da península. Pero iso parece que dé igual, porque os galegos seguen sen espertar. Gustanos presumir moito dos nosos produtos do mar, da nosa flota. Temos a flota pesqueira máis importante de toda a península. Pero todo iso para que serve? Sendo a flota o doble de grande que a flota vasca, as embarcacións vascas poden pescar o doble de toneladas de peixe que os mariñeiros galegos que teñen que voltar á terra moitas veces cas mans vacías por culpa deses cupos. Pero iso parece que dé igual, porque os galegos seguen sen espertar. Sei que agora presumimos moito por parte do goberno da Xunta de investimento en investigación. Sabedes onde traballan os mellores investigadores galegos? Como por exemplo Manuel Carrera, Xosé Corral ou Luís Hueso. Traballan aquí en Euskadi, en diferentes centros de nanotecnoloxía. O goberno vasco fichounos nos últimos meses para que desenvolvan aquí o seu traballo e ofrecerenlles unhas condicións que en Galicia ninguén lle puido ofrecer. Pero iso parece que dé igual. Os galegos seguen sen espertar. Cando vou de cando en cando a Galicia, en algunhas ocasións tocoume visitar centros de atención primeira, hospitales, e coa miña moza tocoume explicarlle as diferencias entre os Sergas e os Aquidecha, que son obviamente visibles nada máis pisar un centro hospitalario. Tócame explicarlle que a xestión vasca da saúde, a xestión tamén navarra, é unha das mellores do Estado, mentras que a galega sempre está nos últimos 5 postos segundo as diferentes valoracións das asociacións en defensa da sanidade pública. Pero todo iso parece que dé igual, os galegos seguen sen espertar. Aquí en Euskadi, os diferentes gobernos autonómicos sempre presionan os gobernos centrales demandando a transferencia de competencias para ter maior capacidade de autogoberno. Mentres tanto, en Galicia, levamos 2 legislaturas enteiras sen asumir ningunha nova competencia e, de facto, nin sequera somos capaces de regular algunhas competencias que a Xunta ten asumidas. Nin sequera podemos regular as autopistas, nin sequera somos donos do regulamento da AP9. E parece que todo iso non importa, parece que os galegos seguen sen espertar. Fago este vídeo porque eu non podo ir votar nas próximas eleccións. Eu non son militante de ningún partido político, pero estou desexando que os galegos esperten e se den de conta que para que o país prospere necesita ser regobernado por un partido político que pense en clave de país, que teña unha estrategia definida e pensada para a singularidade da nosa terra. E solamente hai unha opción en Galicia para conseguir este obxectivo. Esa é a opción do Bloque Nacionalista Galego. Por iso eu espero que Ana Pontón sexa a nova presidenta. Espero tamén que o pobo galego esperte.